En xaneiro de 2018 nacía en Carnota a Asociación de Pacientes Finisterrae co obxectivo de prestar servizo aos enfermos de cancro e as súas familias. 4 anos despois, e cunha pandemia de por medio, os fundadores da entidade xa están cansos de chamar ás portas os concellos a Costa da Morte en busca de apoio. Tan só demandan a cesión dun local para poder poñer en marcha un centro terapéutico. Temos un proxecto claro para poñer en marcha un centro terapéutico que vai a mellorar a calidade de vida da ciudadanía, dos veciños e veciños da nosa contorna da Costa da Morte. Que pedimos o apoio da ciudadanía para que nos firmen esa petición e pedimos o respaldo para poder seguir avanzando. Somos unha gran afectado da Costa da Morte por decisións políticas, estamos totalmente discriminados, vivimos dun medio rural, é totalmente unha injusticia social. Queremos o apoio da ciudadanía para que nos apoie desta petición, que estamos nunha plataforma en Cheixo, Regué, para poñer en marcha un centro terapéutico. Outro dos seus principais retos consiste na mellora da calidade asistencial a través da dotación de máis medios ao Hospital de Cee, para o que reclaman unha UCI con servizo 24 horas ou a implantación de máis especialidades. Queremos dotar tamén do Hospital Vixe da Xungueira de Cee. Levamos tamén esperando desde a nosa petición ao Conselleiro de Sanidade, donde levamos 6 meses para que non nos atenden tampouco as administracións, non son conscientes dotar do hospital oncología, a cardiología, a pediatría, aí da Costa da Morte, en moitos sitios da Costa da Morte que moitas nais e nais non teñen ningún servicio de pediatría. Para conseguir os seus obxectivos teñen en marcha unha campaña de recollida de sinaturas a través da plataforma change.org.